Estás a pique de lanzar unha startup en Galicia? Pois antes de crear a túa empresa hai unha palabra máxica que deberías coñecer: IEBT. Imos falar dun recoñecemento oficial que pode marcar a diferencia entre comenzar só ou empezar cunha alfombra vermella completamente espregada só para ti. Ola, son Javier Carmade, consultor da Oficina Económica de Galicia, e desde o Eixo de Competitividade para Startups quero contarche en menos de 2 minutos por que deberías considerar a cualificación IEBT antes de lanzar a túa empresa. Que é a cualificación IEBT? Pois é un recoñecemento oficial da Xunta de Galicia para proxectos innovadores con base tecnolóxica e potencial de xeración de emprego. Para obter a cualificación, o proxecto debe ser viable técnica, económica e comercialmente. Tes que solicitar antes de constituir a túa empresa ou durante o primeiro ano, sempre que non comeces a actividade. A cualificación como IEBT é a porta ao programa de incentivos ás empresas calificadas como iniciativas de emprego de base tecnolóxica e que conta coas seguintes 4 modelos de axuda. Hai unha subvención á creación directa de emprego estable, unha axuda para o inicio e posta en marcha de actividade, unha subvención para a conciliación da vida persoal, laboral e familiar das persoas promotoras e un apoio á función xerencial. Ademais, se a túa startup está cualificada como IEBT, podes chegar a sumar puntos extra en moitas outras liñas de axuda pública. O procedemento para a calificación de IEBT está aberto durante todo o ano e dende a Oficina Económica de Galicia podemos acompañarte en todo este proceso. Consulta os nosos servizos de asesoramento na nosa página web e dá o primeiro paso para estar ben asesorado. Toda a info sobre este procedemento está disponible na sede electrónica da Xunta de Galicia. Non deixes cartos, nin apoios enriba da mesa. A cualificación IEBT pode ser o teu trampolín. Aproveitao, pregunta a través do formulario que atoparás na página web da Oficina Económica e lánzate!